O secretario comarcal de Comisións Obreiras afirmaba esta mañá que as persoas que forman parte do Plan de Prácticas Laborais da Deputación de Pontevedra están facendo un traballo de persoal laboral encuberto. A acusación baséase nos datos extraídos de actas de inspección de traballo. A asesoría xurídica estudiou tamén este tema e o que ven dicindo é que non se cumple ningunha das cuestións mínimas para a legalidade das becas e que o que sí se demostra co que se está facendo cos becarios é que este sea un traballo de personal laboral encuberto. Dende a Forza Sindical indican que a situación irregular afecta a 240 persoas e que a Inspección de Traballo xa ten convertido en indefinidos a 38 destes bolseiros. A Deputación tería que abonar 178.000 euros á Seguridade Social por estes contratos. A actuación concreta é, oigan, ustedes teñen que ingresar na Seguridade Social 178.000 euros porque non cotizaron como contrato laboral o que era un contrato laboral. É certo que o pode recurrir e que a Diputación xa o recurreu, pero en todo caso é o juzgado quen vai determinar se o teñen que ingresar ou non. E non é menos certo que aí hai, xa en estes momentos xa hai esa relación concreta de que determinados traballadores que tiñan beca en estes momentos son traballadores indefinidos. Consideran que a Deputación, como administración que é, debería dar exemplo. La administración tiene que ser la primera que tiene que corregir este tipo de situaciones. Y lo que no se puede tratar de hacer es disimular. Comisións Obreiras anima a todas as persoas que se atopen na mesma situación a que presenten unha demanda ante o Xulgado do Social ou a Inspección de Traballo para que se lles recoñezan os seus dereitos. Teñen que os propios traballadores afectados dar o paso que é presentar unha demanda no Xulgado do Social reclamando que a súa relación non é unha relación de becario, senón que é unha relación laboral e que son traballadores indefinidos e finalmente será o Xulgado do Social quen determinará se son traballadores indefinidos ou non. E iso é o que, en todo caso, lle estamos aconsellando, como dicía Pepe, os traballadores que fagan para que, haxa as oportunas sentencias. O sindicato, pola súa banda, pedirá á Inspección que realice visitas onde aínda non o fixo e fará unha campaña de asesoramento gratuito aos bolseiros.